Estuvemos levantando as nosas redes aquí no noso pequeno cascarón de Nós, na Milena, por fora das pedras de Brullos, que son esas que se ven aí no horizonte. Se giramos hacia alá está Montelouro, esa é a zona de Carnota, e alá no horizonte está Fisterra. Hoxe é día 9 de marzo de 2026 e vou vos enseñar as capturas que tuvemos hasta o momento. En nada xa imos a alargar esas redes e imos a meter a outra mitad que nos falta e a ver se completamos o diña. Pero xa vou aproveitar para soltar o que temos que devolver ao mar que ven agora aquí e falarvos un pouco do que pescamos. O primeiro que imos a facer é devolver dous pulpos pequenos que temos aquí que viñeron a comer a algúns dos peixes que quedaron enganchados nas nosas redes. Aquí temos este que é máis piquiniño. E, señor Mascomías, hoxe vas de volta para o mar, a medrar. Sóltateme, Chao, chao, bonitiño. Aí se vai todo contento. Este outro que é un pouco máis grande e ademais ten unha curiosidade, que se vos fijades, aquí ten un raxo pequeniño. A ver se ve. Vedes, este raxiño de aí é un raxo pequeniño que está regenerando seguramente dun que perdeu porque yo comeu algún congrio ou así. O pulpo ten a capacidade de regenerar os raxos. Nada, vámoslo devolver ao mar porque é algo máis grande, pero non dá o kilo tampouco, que é a talla mínima en Galicia. Chao, chao, chuliño. Vedes, antes dixemos que estaba aí Fisterra, pero non se ve moi ben, teño que ampliar. Amplíovolo. Vedes, eso dai é Fisterra. Nada, vamos a seguir devolvendo ao mar o que toca. Esta agua ímola a tirar. E o capacho xa me vale para meter uns melgachos que teño aí no medio das sentolas. Aquí tamén teño, para devolver ao mar, un sarquiño pequeno que non dá a talla mínima e que volve para o mar. Chao, chao, e aí se vai a toda velocidade. Tamén este escarapote, que tamén é bastante pequeno. Chao, chao. Un par de marajotiñas pequenas, porque se queremos marajotas grandes, as pequenas hainas que soltar. Aí se vai toda contenta. E mirad, este é un escorobellón ou jaián, que é un peixe que, bueno, xa sabedes, os cans, por exemplo, cando nacen, ou os gatiños, reconócense os machos das femias. O jaián, cando nacen, son todos femias. É un peixe que son todos femias a maior parte da súa vida, e a medida que van medrando, nos grupos deles, a femia máis grande acaba convertíndose en macho. Aquí está o escorobellón macho, védelo, distínguese perfectamente da femia por estes colores azulados tan vibrantes que ten. A femia é anaranxada cun color uniforme. E nada, aquí temos as marajotas que pescamos hoxe, que vos direi que a semana pasada foron a 5 euros o kilo na lonja. Están nos pagando moi ben. Pero moito máis valor ten, cando bullemos así no medio, algún salmonete como este. O viernes pasado tiñamos un que pesaba medio kilo, e foi a 24 euros o kilo, o sea, un peixe parecido a este que nos pagaron por el na lonja 12 euros. Casi vale tanto como unha caixa de peixe de outros. Que máis me queda por aquí? Bueno, teño aquí as sentolas, que veredes. Está meu irmán todo disgustado porque se lle foi soltouse, cando estábamos metendo aparello, soltouse un macho grande e foise, e non lle deu tempo a enganchalo, porque ás veces non veñen ben presos, e a verdade é que ahora mesmo a sentola está valendo moitísimo. Como vale a nécora, pero ahora mismo está en veda, así que esta, que ademais está carjadiña de ova, vai de volta para o mar. E sentola veredes, as sentolas femias, cando teñen ova, normalmente é cando máis cheas están, mirade, canta oviña ten aquí. Neste momento, no momento que teñen así a ova exteriorizada, as sentolas están xa fecundadas, non necesitan dos machos para que eses ovos dean lugar a pequenas sentoliñas. Por eso en Galicia está prohibido comercializar sentola con ova durante todo o ano. Se encontrades sentola con ova nas plazas do peixe ou no restaurante, ou procede da pesca ilegal ou é sentola de importación de Francia, de Reino Unido, de sitios onde non existe esta normativa que protege os crustáceos, a maior parte dos crustáceos, non a todos, si a sentola, a nécora, o lombrijante, a langosta, o boi de mar, cando teñen ova, porque se queremos que abas sentoliñas pequenas e grandes, teñen que criar as femias. E cando teñen ova, hainas que devolver ao mar durante todo o ano. Incluso agora que a sentola non está en veda,
Ese é o motivo polo cal este machiño, por exemplo, sí vai a ir para vender, pero este machiño tamén vai a ir para vender. Esta femia tamén ten ova, mirade para aquí, vedes ese rojiño, así que esta vai de volta para o mar, unha sentola que podían perfectamente pagarnos por ela 40 euros, o igual que esta outra, mirade, tremenda femia que casi bota 2 kilos. Esta femia sí que nos podían pagar por ela perfectamente 40 euros, pero está cheiña de ova, mirade para aquí, que vos la enseño tamén para que vexades, senón non tería sentido que a devolver ao mar. Con ova é cando máis cheas están, pero tamén é a maneira que poda haber marisco en navidades e poda haber relevo no marisco, que críen outra sentola tamén. Bueno, pois xa devolvemos aí en sentolas tranquilamente 120 euros. E queda este macho grande, que este sí que vai a ir para vender. A sentola é un dos mariscos máis grandes que hai en Galicia. É un dos cangrexos máis grandes que hai en Galicia. E en Europa, seguramente, mirade que preciosidade de sentolo, que vai a ir para vender pola tarde para a lonja de Ribeira. Máis fresco non pode ir. E aquí teño uns melgachos, que son ese pequeno tiburón de fondo que vos conto sempre, que está riquísimo, que hai que pelalo, que se trata de adultos. Ímonos a poñer aquí. Últimamente estamos los levando sempre para a lonja tamén, veñen fresquiños a saltar. Vedes? Tiburón. Hai que comer tiburón para poñerse fuerte como a eles. E ademais non ten espiña, é ideal para os rapaces. Frito, bueno, cómese polo aire. Aí vai, que ha de ir para vender despois. E xa por último, quedame aquí por vos enseñar un sarjo que veredes. Ven como isto da pulja. A pulja son como uns pequenos crustáceos, pois como crustáceos son as nécoras ou os camaróns, que cando van moitos no fondo do mar, enganchan un peixe mallado no noso aparello, como é o caso deste sarjo, devórano por completo, cómeno por dentro, métenselle polos orificios naturales, polas agallas, pola boca, debaixo da aleta é un sitio tamén onde suelen furalo, vedes como está furado aquí por debaixo da aleta, e incluso, bueno, pois eso, polos orificios naturales todos. Comen a carne por dentro, solamente deixan a espiña e o pelexo. Mirade aquí, intentaron escapar. Vedes, isto son eses pequenos crustáceos. Isopodas se chaman, o nombre científico deste grupo de animales. Son crustáceos como camaróns ou nécoras, pero que son oportunistas. Aliméntanse dos peixes cando están feridos ou cando, como neste caso, están enganchados na nosa rede. Non deixaron nada dele, este sarjo está completamente comida a carne por dentro. Mirade, mirade que jueco ten todo aquí, porque non ten carne, é só o pelexo e a espiña, así que vai para o mar para que o acaben de aproveitar as criaturas mariñas que se alimentan así de despojos. E nada, nos imos a seguir traballando, imos largar estas caseas de aparello e imos a meter as outras tres que nos faltan, e xa vos contarei. Pois enganchou un peixe luna que está vivo, sin ningún daño, e ímolo a quitar da rede e ímolo a soltar. É bastante grande. Deixemos para acá. E ímolo a soltar ahora mismo. Mirade que chulada, é un peixe que parece que lle falta un pedazo, que lle falta o rabo, e non, é así a súa forma. Ten estas aletas, unha na parte de arriba e outra na parte de abaixo. Vámoslo soltar. Acaba de entrar ahora mismo, non leva a bordo nin 30 segundos. Chao, chao, bonitiño. E aí se vai nadando a toda velocidade. A medida que se ven acercando a primavera, Galicia vístese dos seus colores máis bonitos, como destes ourisos de mar que van de volta, xa que non son da especie comercial, estes non son dos que se comen, pero cumplen a súa función no mar. E mirade que colores máis bonitos teñen a primavera na nosa terra. Mirade esta estrella de mar, que chulada. E aí temos tamén un santiaguiño, eses santiaguiños
que en Navidades iban a precios de hasta 300 euros o kilo, ahora devolvémoslo ao mar porque está en veda, vaise de volta para o mar xunto ca estrelliña. E tamén, mirade, como de volta para o mar se vai tamén esta sentola, que ven nas últimas caseas, e esta nécora, tamén de volta para o mar, que viñeron nas últimas caseas que levantamos. O disgusto de aquela sentola que se lle foi a mi irmán xa se lle pasou, porque collemos un lombrijante que ainda está pendiente de atar, que andará cerca dos 2 kilos, probablemente este lombrijante que terá uns 20 anos de vida, que probablemente pois serán uns 50 euros para sumar ao resto do peixe que pescamos e as sentolas que levamos para vender, que tamén acabamos collendo outro macho grande. Entre o peixe que pescamos, pois, por exemplo, temos por aquí chamativo, collemos unha rebaliza grande que vos vou enseñar agora, vou a cambiar para outro capacho de agua. Mirade que rebaliza, que ademais direivos que está gorda, pero xa non ten ova, polo menos esta, porque cando a rebaliza ten ova ten a barriga moi gorda, entonces probablemente esta xa desobou, xa lle pasou o tempo. Nada, ao final xuntámonos cun lotiño de peixe e agora toca ir para a terra e ir para vender para a ribeira. Así que nada, chao a todos, que teñades moi bo día.